Merchi Álvarez veu algo de luz na súa loita contra a AME grazas a un tratamento en Corea do Sur. Unha luz que resulta moi cara, xa que para costear o tratamento a cambadesa necesita 80.000 euros anuais. O ano pasado conseguiu recadalos e os seus resultados foron moi bons, aumentando de forma importante a súa mobilidade. Eu a verdade é que me atopo ben, cada vez noto que teño máis forza e a verdade é que me atopo ben. Este ano, Merchi debería estar preparándose para recibir o segundo tratamento, pero a recadación vai máis lenta. Polo de agora xuntou máis de 23.000 euros dos 80.000 necesarios. A cambadesa terá que agardar a conseguir a cantidade para poder dar unha nova sesión. Pois non hai un plazo determinado ahora mesmo, senón que canto antes o xunte, antes vou poder marchar a seguir coa continuidade do tratamento. Entonces, ahora é unha cuestión de tempo de xuntar os cartos para poder marchar. Retrasar o tratamento terá consecuencias sobre ela, xa que os avances poden reverterse. Pois pasaréame como a vez anterior. Chega un momento en que o corpo vai queimando ese tratamento e empezo a atoparme peor. Merchi agradece o apoio da xente, que continuamente está organizando eventos para axudala, pero lamenta a falta de apoios por parte da Xunta de Galicia. Nada, que é un medicamento que non está aprobado e que necesita unha recomendación prescrita por escrito dun neurólogo e é unha pescadilla que se morde a cola porque o neurólogo tampouco pode recomendar un medicamento que non está aprobado. Entonces é un problema burocrático. Ante a falta de apoios da Administración, a cambadesa manifestarase en Santiago de Compostela. Aínda non decidiu a data, pero ten claro que a mobilización é necesaria para loitar pola súa vida. A parte do que o recorrido legal, eu estou pensando en manifestarme, montar unha manifestación, porque ao final isto non é un xogo, é a miña vida. Nas vindeiras datas realizaránse dous novos eventos para continuar recadando fondos para Merchi. O día 23 terá lugar en Vigo un torneo de golf e o 24 celebrarase unha gala musical no Concello de Cambados. Os interesados en axudar a Merchi poden realizar a súa doazón a través do número de conta ou do Bizum da Cambadesa.